estas voltas de redor de mí, os nenos ides ir cara a vosa dereita, sabedes cara a dereita? Sabedes cara a dereita, os nenos? Esa. Bueno, non vos preocupedes, porque hoxe día moita xente que non sabe cara a dereita e esa. As nenas cara a esquerda, sabedes cara a esquerda? Moi ben. Romper un huevo. Que me realizaron esos servicios, con su papá, a